Comezamos. Romaría de Santo Amaro Navegante. Non confundas a Mauro con Amaro Navegante. Amaro, aquel home sabio que embarcou cara ao interior do Mar Maior, quizá desde esta mesma area, na procura, aí está, estamos sentindo, da Illa do Paraíso. Viaxe prodixiosa que honramos, mesmo sen o saber, cada vez que desde a infancia nos bañamos nestas augas tan felices e sentidos de piedade. Amaro! Son Amaro, sabio navegante. Cheguei máis lonxe do que calquera ser humano antes chegara. Un lugar tan distante e maravilloso que non pode ser descrito polos tratados de xeografía e pertence directamente ao mundo da lenta. Contanos, Amaro! Conta! Non tereides por darme moito, porque sei que todos vos, algún día tamén vistes a illa. Esa sombra ao lonxe no mar da torre. Sí, eu a vi! O que para vos só é un soño, para min foi obsesión. Vendín todo o que tiña, merquei unha lancha e provisións e embarquei con todos os seus compañeiros cara ao mar maior. Oxe! Foinos moi mal. Oh, Tormentas, illas descoñecidas. Un día, no medio da auga, non pudemos avanzar máis. por qué? A auga tirárase dura. O mar estaba callado. Oh, chegastes ao mar de Neo! Entón apareceron uns monstruos terribles, as belfas mariñas. Oh, non sei o que é iso, pero xa o nome é tremendo. Entre peixes e seres humanos, cunhas fauces inmensas. Vemos como devoran os corpos dos mariñeiros doutros barcos atrapados nese mar callado. Axiña virán por nós. As belfas mariñas, que medo, vannos devorar! Tranquilidade, teño unha inspiración. Baileirade todos os odres de viño e auga, enchedeos de aire. Venga, rápido! Atadeos con cordas e tiradeos ao mar callado. Oh, as belfas veñen a eles, pensas que son persoas, traban con tanta forza que liberan o barco. ¡Ven! Eso máximo! Non, só tiven unha inspiración divina. Apego allí, 1, 2, 3, 3. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Coro. Non podemos máis, Amaro. Estamos desfeitiñas. Esa viaxe non acaba nunca. Queremos volver a casa. Mirade ao lo lonxe, estamos chegando a unha illa. Saltade a terra, mirade eses montes tan fermosos. Creo que estamos chegando ao final da nosa viaxe. Sí, pero nós temos que descansar. Déxanos ficar aquí. Súbete só a monte e ponte pasar os contas. Deixei que quedasen na costa. Esa sentiña xa non podía máis. E subín eu só co meu pau de toxo cara ao máis alto desas montañas. E entón, do outro lado, vi algo maravilloso. Que dis? No medio deses bosques, vin un gran parado de pedra. Tiña unha porta e ao da ela estaba un velliño sentado en montaña. Faloume. Conta, Amaro, conta que che dis. Do outro lado desa porta voz de está o Sardín París. Pode ser el maior, non? Do outro lado desa porta está o Sardín do Paraíso. Yupi! Pero non podes entrar. Oh! Tranquilidade, non podes pasar, porque nel só entran as persoas xustas que xa deixaron este mundo. Pero se queres, mira un momentiño polo burato da fechadura. Amaro, que dices? O lugar máis lindo que imaginar puidexe, onde os pasariños cantaban coa máis fermosa melodía. Que che pasa, Amaro? Que pasou? Cando máis empetizado estaba con esta visión, o velliño díxome que xa era dabondo, que tiña que volver cos meus compañeros. Sí, volvín triste. Triste por ter contemplado durante tan pouco tempo a gloria, mais o tempo feliz por ter a visto. E que che dixeron os teus compañeros? Estaría preocupado. Non os encontrei. No lugar onde os deixara había agora unha grande cidade, mas non estaban nin eles nin a miña barca. Pero que nos estás contando? De
claro paraíso. Aplauso poderoso para Amaro. Aplauso poderoso. ¡Valientes! Pedra Amaro Navegante. Entendeme, demos nós, por estes focos tan lindos, os actos máis humildes e menos máis lindos. E nós quen somos? Quen somos? O colectivo Rego da Serpe. Quen somos? O colectivo Rego da Serpe. E por que nos chamamos así? Porque o Rego da Serpe está por aí. Ese é o paseo do Serpe, do ser humano. Pero díxenos o Cris, o presidente, foi tamén teto, que cando construíron os a xente de Lucho e de xeración nos anos 30, no Mar Velho, que o construíron co cemento que sobraba, pero de Lucho non, os seus pais, co cemento que sobraba das cargas do porto, e fixeron un centro social non só para o deporte, tamén sobre todo para a xente, porque a maior parte das casas da Gran de San Amaro non tiñan coche, non tiñan baño. Pois construíron. Pero que pasou? Que ese predio tiña un propietario, apareceu o propietario, Álvaro Paradela, porque era o presidente Amaro Orzán, ese poeta que temos que reivindicar, Amaro Orzán, tivo que pactar con esa familia e fixeron unhas escrituras. Nas escrituras poñía que este río Mar Velho limitaba por unha banda co Rego da Serpe. Era un pequeno regato que corría a xente poñía ese con ese regato, pero están nas escrituras. Rego da Serpe, que corría por detrás, poñía esas augas todas, claro, Rego da Serpe, que é maravilloso, porque xa nos sitúa noutro ciclo mítico, o da Serpe, ou Fiusa. Ana Filgueira, a famosa arqueóloga, pasoume un texto sobre unha historia da Coruña de un franciscano que decía el mar del Orzán, conocido antiguamente como Mar da Serpe. Pero eso é outra historia. Queres comentar algo? Por favor, decide algo, porque te veña. No, eso xa teño preparado, pero quero falar de unha. A ver, por favor, que se creo que veo xente de Cangas. Que maravilla. Queres comentar algo, alguna sensación sobre esta praia, sobre... Quería darlle as gracias a Sus por actos
Xa teremos aquí. Os rapaces, se collen o testigo que se sigan facendo estes actos moi bonitos. Pero que dentro participe de todos somos Con a pele de gallina. somos nenos do mar. E aquí se fala. Pero para nós, os que vivimos aquí na nosa infancia, porque era un lugar, sí, de disfrutar do mar, sobre todo do encontro familiar. Non sei, unha Coruña da xente solidaria e obreira. Está aí. Algo máis? Pero para facer o que fai Xurxo, hai que ter a memoria que ten el, estudiar todas as historias. Hai as E nenas que collen acordar. os testigos. Como ves, como vai llevando a cousa, no ano